viña a Pascua, antes da Pascua, xuntábase e había que lle levar as Pascuas ao cura. Se era un matrimonio, dáballe unha dúcia de ovos. E se era un viudo ou unha viuda, dábanlle media dúcia. E as mozas, pois, como non se lle daba nada, porque eran mozas, iban á doutrina, chamabanlle a doutrina, e ibas e sentabas un ali alrededor, preguntábache algún mandamento ou tal, e estaba ca xente a charla, e despois invitábanos a un chupito de viño de misa e unhas galletiñas. Sí, pero eso co don Manuel Cogarriña facíamos, eu deso ainda me acordo moitas veces. Cando facía o precepto, que era antes do Jueves Santo, había a confesión, que era unha vez ao ano, e cando eran os rapaces encargaban chuscos na panadería e chocolate. Despois confesábase e despois da misa repartían cestas de chuscos e chocolate e merendábamos todos ali alrededor da iglesia. Ainda ten que haber fotos deso. Ten que haber fotos porque eu deso si me acordo. Entonces viña a xente, cando era o precepto viña a xente e o San Cristán, que era Demetrio, apuntaba os que viñan á confesión e os que non viñan. Pero antes era, por exemplo, o Jueves Santo, ás tardes da mañá a xente iba a traballar, porque é na época de botar as patacas e tal. Daba as 10 da mañá o repicaba, se estaba no medio do rego, ali quedaba o arado, soltaban as vacas, hasta o día de Viernes Santo non se volvía, hasta que houbese os exercicios de Viernes Santo. Non volvían para a vía. E non doblaban roupa, ni facían nada, porque decían que o día santo máis grande do ano, que era o día de Jueves Santo. Corpus Christi e o día da Ascensión, que sempre me decía miña abuela, 3 días santos hai en el año, dime niña cuáles son. Jueves Santo, Corpus Christi e el día de la Ascensión. A miña abuela sempre lle levaba unha mau de ovos. Unha mau. Unha mau de ovos. Os que che collían a mau, collíos, e leváballe unha mau de ovos. E os en grandes, ao mellor non che colle máis que a 3. Pois era unha tradición que había de antes de lle levar unha mau de ovos ao Señor. O Jueves Santo. O Jueves Santo. Se o pendón voaba, que decíanlle pa o río das Agustinas, que había un río ali detrás do ado que lle chamaban as Agustinas, se voaba para ali era boano, se voaba para baixo ou para arriba non era boano. E ao chegar detrás da iglesia o pendón voaba e decía, vai ser boano que eu vou para o río das Agustinas. Cando era, por exemplo, a Cuaresma, había un papel que lle chamaban a bula e vendíache ao cura. Comprabas a bula, que antes puñanlle na cara aos mortos cando morrían. Era un papel e era o papel da bula, diso ainda me acordo a min. E pagabas a bula e podías comer carne. E se non pagabas a bula, non podías comer carne.